O recinto feiral de Pontevedra e o Pazo de Cultura acollerán un ano máis a Feira das Industrias Culturais. Culturgal inaugurarase o venres 30 de novembro e permanecerá aberta ata o domingo 2 de decembro. Na cita presentaránse as novidades no mundo do libro, o cine, o teatro ou a música. Contará con máis de 80 stands e superará as 120 actividades. Para facilitar a chegada á feira, este ano haberá un servizo de autobuses dende Ferrol, A Coruña, Santiago e Lugo. E este ano o lema escollido é Ti levas o compás. Con este lema queremos outorgarlle protagonismo ao público dentro da feira, non? Sempre foi un dos motores da feira, pero para nós é moi importante seguir traballando e seguir conseguindo un público de calidade. E entón, que entendemos por un público de calidade para a cultura galega? Entendemos que é o público capaz de desplazarse, de facer recorridos kilométricos ao largo de todo o país para chegar a Pontevedra. Por iso, supuxo para a organización da feira un grande esforzo fletar autobuses desde 5 localidades. Na súa 11ª edición, Culturgal adáptase aos novos tempos e afonda na digitalización. Este ano tamén avanzamos no proceso de digitalización da feira. Para nós era moi importante entrar xa no rexistro digital e no control digital de entrada, e tamén as entradas xa están disponibles desde hai un mes á venta a través da nosa plataforma web, e tamén este ano vamos contar cun moedeiro electrónico que vai ser o único medio de pago na cafetería e nas zonas de restauración. A feira conta con varias áreas e escenarios con programación simultánea. Haberá unha carpa para os directos de música, un espazo dedicado á produción literaria e unha zona infantil. Para nós, tamén queremos destacar os espectáculos centrais, que este ano pasan a ser 4 espectáculos centrais. Haberá un o venres, que é un espectáculo teatral que se titula Sofía e as posocráticas, presentada por Inversa Teatro. Despois, o sábado, o espectáculo central é Carlos Núñez, por primeira vez desde aí bastantes anos en Pontevedra. E o domingo temos os clásicos espectáculos infantís, que temos un a media mañán, unha matinal e outro pola tarde, que será O Virabai e Xoán Curiel, presentados ambos pola editorial Galaxia. Tamén haberá un espazo heteroxéneo denominado Foro, que o venres centrará a súa programación no público profesional. Aquelas persoas que traballen ou que teñan relación coa cultura galega deben estar e teñen que estar no Culturgal, porque temos varias convocatorias. Temos, por exemplo, as xornadas de escena galega, que versará sobre as melloras de xestión e a búsqueda de estrategias para a programación teatral. Vamos ter tamén a reunión da Asociación Galega de Xestores Culturais. Vaise facer un balance dos festivais de Galicia e vai haber tamén unha asamblea da Asociación Galega de Produtoras Independentes. Tamén este venres vaise presentar a convocatoria aberta de proxectos O Teu Xacobeo, que vai ser o eixo central da programación cultural da Xunta durante o próximo ano. O espazo de arte contemporánea, que se estreou na edición pasada, ocupará a sala de exposicións do Pazo da Cultura, sumando preto de 1000 metros cadrados de superficie os máis de 4800 metros do recinto feiral. Como novidade, este ano haberá un área gastronómica.